Bueno, pois podemos empezar. Vamos alá. Bueno, bons días a todos e a todas. Vamos a presentar este primeiro programa experimental de termalismo como terapia coadyuvante contra unha patoloxía, concretamente a da artrose de nocello, que vamos logo a ver. Acompáñanme nesta, bueno, primeiro de todos dalles a benvida as persoas que me acompañan e a vostedes por cubrir esta rolda de prensa que entendemos que é un lugar onde se van a dar ou se van a adiantar noticias importantes para a saúde e para o termalismo. Están comigo Dolores Fernández, representante da Cátedra de Hidroloxía Médica da USC, Montserrat Cruz, profesora do Campus Auga de Vigo, organizadora do Congreso Internacional de Balneoterapia, Rogelio Martínez, xerente de Espourense, onde, como todos saben, está unha das feiras ou a feira internacional máis importante de termalismo, que é Termatalia, e José Juan Cerdeira, o director da área de benestar da Deputación, responsable en boa medida dos programas de termalismo que levamos a cabo, dos importantes programas de termalismo que levamos a cabo. Así que, para a todos benvidos, moitas gracias por estar aquí e escoller en este caso a Deputación como lugar de presentación deste congreso, desta experiencia, e vamos, doulle a palabra por orden previsto para que cada un expoña aquela parte que lle corresponde, neste caso empezando por o xefe de área, por José Juan Cerdeira, respecto, como dixen, o director da área de benestar da Deputación. Moitas gracias, presidente. Bos días. Pois hoxe presentamos un novo paso, un novo programa que é o resultado dun traballo que se ven a desenvolver dende fai tempo e que responde á creación, primeiro, dun grupo de traballo fundamentalmente composto por profesionais da medicina que tiña dous obxectivos. Un obxectivo era determinar que patoloxías poderían ser tratadas nos centros termais da provincia e en que patoloxías había uns resultados acreditados científicamente que pudesen ser un soporte que acreditase a mellora da saúde das persoas que o desenvolveran. Este era un primeiro obxectivo e un segundo obxectivo era que unha administración pública liderase, desenvolvese un programa experimental para tratar nos centros termais unha patoloxía concreta. Se decidiu que esta patoloxía, que despois a doctora Dolores Fernández incidirá neste aspecto, fora a artrose de xeonllo. E a Deputación de Ourense foi a administración pública que entendeu que no marco dos seus programas de termalismo podía desenvolver esta iniciativa. O froito que a próxima semana empezará con carácter experimental no balneario de Laias, que será un auténtico laboratorio no cal un número de persoas importante para ser unha mostra que poda acreditar tamén a nivel local unha experiencia no campo da saúde, pois terán durante 9 días unhos tratamentos termais e, sobre todo, esta é unha experiencia que vai intentar marcar un camiño para que no futuro podan ser outras patoloxías, podan ser outros balnearios, e un pouco a idea é que teñamos programas de termalismo enfocados ao ocio, benestar, algunhas outras tamén connotacións, pero este vai ser o primeiro que trata unha patoloxía en concreto, e agora vai a explicar moito mellor que a min a doctora Dolores como representante da Cátedra da Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, agradecer en nombre del doctor Gestal, que no puede estar presente, que es el director de la Cátedra de Hidrología Médica de la USC Balnearios de Galicia, y del doctor Francisco Maraver, que es el presidente de la Sociedad Española de Hidrología Médica, que son los artífices o los que nos han ayudado mucho en construir, primero en decidir qué patología, ya por estudios que había randomizados, ensayos clínicos, casos control, revisiones bibliográficas, qué patología sería la más adecuada, también por frecuencia, y se eligió la artrosis en rodilla. Es una patología crónica que tiene distintos estadios
y qué tipo de tratamiento de protocolo vamos a poner que se realiza en los balnearios. Existen varios, escogimos entre toda la bibliografía leída y valorada qué valoraciones tenían, elegimos algo que pudiéramos hacer en casi todos los balnearios para luego, si es de aplicación, que todo el mundo lo pudiera aplicar. Entonces, en principio, empezaremos con este estudio experimental, a ver qué valoración nos dan en estos pacientes y poder de ellos sacar conclusiones que sean beneficiosas para el tratamiento o la terapia balnearia y este tipo de patología. No sé. Muy bien, pues muchas gracias. Damos ahora a palabra a Montserrat Cruz, profesora do Campo de Auga de Vigo. Bo día. Bueno, eu estou aquí un pouco para comunicar a realización do primeiro congreso de xestión da veranoterapia. Este tipo de estudos, dende logo, son moi relevantes. Eu penso que non pode haber un marco mellor de comunicación que un congreso de tipo científico e tamén profesional, xa que vai un pouco engadir as dúas vertentes que se vai facer na nosa cidade, no noso campus. Este congreso ten un pouco o lema de aproveitamento médico dos balnearios polo Sistema Nacional de Saúde. Por suposto, ten como eixo central a balneoterapia, que mellor que Galicia, que ten unha grande riqueza balnearia. Nel hai 4 áreas ou 4 eixos temáticos fundamentais nos que este tipo de estudos van ter unha cabida. Este estudo en especial tería unha cabida extraordinaria, xa que un dos primeiros bloques é as principais indicacións médicas actuais da cura balneoterapia e as técnicas de aplicación da balneoterapia, e eu penso que neste congreso vaise pôr en valor o apropiado que poden ser determinadas actividades de balneoterapias en diversas melloras, rehabilitación de enfermidades. Entonces, penso que é algo que está un pouco pendente na nosa cidade, incluso na Universidade de Vigo e no noso campus, e por iso vai ser un medio de comunicación de distintos temas, que non vai haber só estes tipos de temas, tamén falarás un pouco das tendenzas do mercado no sistema de sanidade, incluso en comparación con outros países, e da xestión dos balnearios no sistema de saúde. Pero, bueno, neste caso, eu penso que moi ben ha caído para este tipo de estudos por en valor nun marco, xa dixen antes, científico e profesional. Moitas gracias. Muchas gracias, profesora. Bueno, y a continuación, pues, Rogelio Martínez, Numbres Pourense. Moitas gracias, presidente. Eu simplemente estou aquí para colaborar co que se precise a través de Termatalia. Termatalia ten un prestixio internacional cando se fala de termalismo e ten unha rede de expertos que participan todos os anos que poñemos a disposición deste proxecto para que nos avalen, para que nos axuden no que sea posible a sacar adiante, sobre todo para transferir coñecementos, porque moitas cousas das que se van a facer están feitas incluso en outros países e, por tanto, é aproveitarse deso. A nivel personal, levamos moitos anos traballando en favor do termalismo. Miña dilatada vida político-profesional pois levo máis de media vida intentando convencer as distintas administracións das bondades das aguas minero-medicinales e tamén o digo porque o sinto así que no último ano se leva feito máis polo termalismo que nos últimos 10. Eso é importante. E se leva feito gracias á colaboración de profesionales da medicina, desde enfermeras a médicos e desde esta casa sobre todo. Termatalia e Espourense simplemente son unha ferramenta ao servicio das administracións para pôr en valor precisamente eso que temos en toda España, moito máis en Galicia e moitísimo máis en Ourense, que é o termalismo. Díxeno moitas veces, e sigo dicindo, hai que gastar menos en fármacos
e invertir moito máis en termalismo. Esta pode ser unha das medidas que sirvan para levar adiante este asunto. A disposición, como digo, de este grupo de personas. Pois moitísimas gracias a todos por estar aquí e visualizar ou facer ver o que é, o que parece, pero o que realmente é, que esa cooperación interinstitucional, esa cooperación que todos temos de cara a pôr en valor cada vez máis o termalismo orientado á saúde e a outros usos. Bueno, de novo, benvidos a todos. Eu moitas gracias e quería facer unha pequena referencia ás cousas que se están facendo, porque, como decía Rogelio, eu creo que estamos intentando moitísimas cousas, están saindo moitísimas cousas e persistimos nesa idea de intentar que realmente esa palabra que é o termalismo, ou ese nome que é o termalismo, realmente cada día teña máis músculo, teña máis sustancia, sexa máis realidade, e para eso son necesarios accións como esta. Efectivamente, dende a institución que presido, desta Diputación, e a través da área de benestar, co seu director de área, profesional, moi recoñecido, e sobre todo con grandísima capacidade de iniciativa, el e o seu equipo, que están constantemente ideando programas, ideando actuacións que, en definitiva, permitan que o termalismo sexa cada vez máis unha realidade e menos un eslogan, non? Este traballo da Casa non é novo. Efectivamente, é certo que creo que se está acentuando nos últimos anos, pero non é novo, porque o programa de termalismo social é xa un vello coñecido desta Casa, pero que se atopa, como daremos conta nos vindeiros días, nas mellores épocas, nas mellores cifras. Logo do COVID recuperouse con total firmeza, pero superouse. Insisto, agora vamos a dar as cifras de peche do primeiro semestre, e as daremos nos próximos días, e se acreditará que ese programa está máis vivo que nunca, arrastra máis xente que nunca, o cual significa que mantemos aquilo que se estaba facendo ben. Pero é certo que podíamos quedarnos neso, que é unha cousa bastante, bueno, estaría ben, pero esa constante innovación en torno ao sector termal leva a que programas que se iniciaron hai prácticamente 3 anos hoxe estén plenamente consolidados e sexan unha referencia no resto do Estado. Así é este termalismo contra a soidade, ese que empezou con prácticamente 20-30 persoas, ahora mismo ten xa 200 usuarios e 22 concellos implicados. Estamos falando xa dun crecemento exponencial en 3 anos moi importante, e para iso é conveniente dar os datos. Axuda a unha realidade, a soidade non desexada, que está catalogada como patoloxía, efectivamente, por a Organización Mundial da Saúde. Pero decíamos que seguimos facendo todo o que podemos para, en canto a programas e en canto a tamén as realidades. Así promovemos e logramos a incorporación do balneario de Allariz ao grupo de balnearios en donde se leva a cabo o programa de termalismo social. Esperemos que pronto tamén se abra dunha vez o de verán e, por lo tanto, sexan 2 establecementos máis os que presten estes servicios balnearios e, por tanto, engrandezcan a oferta termal da provincia. Levamos a cabo programas, estamos iniciando un programa, porque todo o que anunciamos se cumple. Eso é importante, creo que é a seriedade, non de anunciar programas pioneiros, pero logo dar cifras. Pois un programa que era pioneiro hai 3 anos, hoxe está consolidado, como é o termalismo contra a soidade. Agora iniciamos outro, que é ese programa contra o deterioro cognitivo leve, que comenzaron a desenvolver de xeito tamén experimental, e que intentamos deter ese deterioro que provoca ese deterioro cognitivo leve, detelo na medida do posible. Pero hoxe estamos a falar dun programa experimental específico, non? Un programa moi ligado, como os outros, pero neste caso a saúde física, como é o ensaio que levamos a cabo, que se vai levar a cabo e que se vai a plasmar neste congreso, que é
onde se utilizaremos os balnearios e o termalismo como terapia frente a esta patoloxía que explicou antes perfectamente a profesora, como é a da artrose de xeonllo. Contra todas e todas, como todas outras modalidades, efectivamente, o obxectivo deste programa é mellorar a calidade de vida. Algún dato, porque creo que, como sempre, as cousas se miran en datos. Bueno, pois este programa, do que se anunciaron 40 plazas, inmediatamente se cubriron xa 30, é dicir, vai a cubrirse totalmente, co cual esperamos que a muestra xa suficiente para que se poidan obter conclusións. Un programa, unha vez máis, como outros, pioneiros en España, que significa experimental. Este programa céntrase nese proceso patolóxico concreto que nos propuxeron os profesionales e é a primeira vez na que unha administración provincial, me reitero moitas veces, a primeira vez, igual que en moitos outros programas, por eso creo que aquí sí creemos no termalismo e sí apostamos con programas concretos, programas novedosos, programas, en definitiva, facendo o que temos que facer. Nós dificilmente podemos construir balnearios, pero temos que dar actividade aos balnearios e darlle actividade, se é posible, máis alá da tradicional, abrirlle novos nichos para entendernos en términos comerciales de mercado, novas posibilidades. Por lo tanto, é a primeira vez que cunha colaboración como é unha administración como é a provincial e os balnearios xúntanse cos profesionais da saúde para levar a cabo un programa de saúde, un programa de recuperación, un programa termal. E vamos a tratar de acreditar, que seguro que se consigue perfectamente, pero acreditarlo científicamente, que as bondades da terapia hidrolóxica nunha patoloxía. Bueno, con isto o que facemos é, unha vez máis, insisto, dar programas, dar actividade aos balnearios. Pero é moi importante tamén que non nos quedemos solos. Aquí estamos, eu creo que na provincia, en Galicia, seguramente temos todos claro, pero en outros lugares non se ten tan claro. E por iso nos utilizamos diversas plataformas donde somos capaces de chegar para levar estas experiencias fora de aquí, onde as conocemos. E así, hai uns días visitamos a directora do Inserso en Madrid e falamos que xa, por certo, nos sorprendeu o grado de conocimiento que tiña de moitos dos programas, pero nos felicitou por iles, pois lle trasladamos estes programas e lle pedimos a súa cooperación, evidentemente, para o desenvolvemento dos mesmos, tanto en Galicia como noutras partes do Estado. Tamén, vostedes saben que eu presido dentro da FEN, da Federación Española de Municipios e Provincias, a sección de vilas termais. Non é por a miña persoa, é, sin duda, por a provincia que represento e que é pioneira no termalismo. E nós, na reunión anual de Vegas de Tirado, en Salamanca, que se vai a facer, levaremos, evidentemente, como boa práctica esta experiencia que aquí hoxe presentamos. En definitiva, a palabra que sempre utilizamos aquí, e remato, é a de cooperación. E cooperación con outras institucións, cooperación co sector público e privado, neste caso, unha cooperación científica, ca Cátedra de Hidrología Médica da Universidade de Santiago, a implicación do Campus da Auga, daqui de Vigo, con sede, evidentemente, na nosa cidade, e todo elo para dar visibilidade a esta práctica a través do Congreso de Balneoterapia que se celebrará, como decíamos, no campus aquí de Ourense. E, por suposto, Termatalia, Expourense, a gran feira de turismo termal que vai a servir de altavoz, unha vez máis, para todas estas prácticas termais e para todas, non solamente para estas, senón para todas. Sin dúbida ninguna, creo que atrévome a decir que ningunha provincia está tan ensamblada ou ten tanta cooperación interinstitucional e temos tan claros obxectivos como temos aquí. E traballan todos da mão, Universidade, Diputación, Expourense, todo o mundo traballa da mão. Bueno, salvo algúns que consideran que é un bluff. Pero os demais estamos todos implicados realmente nesto. E, por suposto, contar con todo este potencial vai facer
que sigamos enchendo de contido ese nome que temos de Ourense provincia termal e que ten que ser unha realidade, ten que ser unha realidade, e a realidade ven da mau de construccións, de novas construccións, pero sobre todo de afianzar o que temos, de facer que a oferta non sea obsoleta, e isto se fai por a vía, efectivamente, da innovación e da eficacia. Faremos durante este congreso tamén xornadas de portas abertas, unha vez máis, porque nada hai que ocultar, senón todo hai que difundilo, e que a idea de que estas accións que se levan a cabo sexan coñecidas por os particulares, pero tamén, sobre todo, por outras administracións, como decía, con competencias para que a podan levar a cabo. Sin dúbida, é un primeiro paso, neste caso, no ámbito da saúde, un primeiro paso que recorremos con total, que afrontamos con total ilusión, e que, sin duda, vai a ser altamente beneficioso, en primeiro lugar, para os pacientes que van a ver mellorada a súa saúde. En segundo lugar, para a sociedade que vai a ter un recurso máis, efectivamente, a súa disposición para lograr esta saúde. Por suposto, as entidades médicas, aos profesionais que van a desenvolver os seus coñecementos e van a seguir investigando, a Expourense, que nos vai a servir servindo de altavoz, neste caso a través de Termatalia, e, por suposto, sempre esta casa, a Deputación de Ourense, estará a disposición, estará ao lado, ao carón de todas as iniciativas que sirvan, e remato xa, para que ese nome que ten Ourense Provincia Termal sexa realmente o conteñido verdadeiro e que se consigan eses obxectivos de promoción do termalismo, de ser unha referencia en termalismo, e que é unha solución para moitos ámbitos. Por a miña parte, máis nada, e moitas gracias. Quedamos a disposición por se hai algunha cuestión que aclarar. Por la evidencia científica, es de grado A. Eso significa que la relación que hay entre el beneficio terapéutico y la patología escogida es lineal. Los estudios en medicina y en hidrología médica con respecto a las patologías que se tratan son funcionales. Es decir, se ve cómo mejora el dolor o empeora, cómo funciona el recorrido articular o empeora. Eso es lo que se evalúa. Y se escogió la patología artrosis rodilla por la evidencia de tipo A, es decir, existe realmente beneficio de esa funcionabilidad, de ese dolor, a los 3 y a los 6 meses de haber recibido un tratamiento terapéutico. ¿Quién hace los estudios? Pues fundamentalmente los hacen Francia e Italia, porque la inversión en termalismo y en termalismo terapéutico allí es grande. Hay otra patología, pero se eligió esta porque también es la más frecuente y más convivimos con ella prácticamente todos los días. Entonces no es tan experimental, porque si hay esa... Porque no sea en España, ¿vale? En España lo que estamos haciendo ahora es evidenciar que esto que ya existe en otros países, lo que vamos a hacer ahora es evidenciar lo que ocurre en nuestro entorno, nuestros balnearios, etc., nuestros pacientes. Concretizamos eso que se sabe en otros sitios. No es que sea un estudio que no haya, ya hay. Y se evidencia esa mejora a los 3, a los 6 meses, incluso hay estudios que hablan de 9 meses. Por eso lo que queremos hacer es, ¿qué pasa aquí? Esa es la pregunta, ¿qué pasa aquí? ¿Podría explicar un poco cómo va a ser el método, cuáles van a ser los tratamientos, un poco cómo va a discurrir esta terapia experimental? Pues, en primer lugar, se ha diseñado, es decir, entre las cosas que se vieron que se podría aplicar, fundamentalmente relacionada con el agua. Es decir, no utilizar técnicas complementarias como son los peloides para fangos o masajes. Hemos escogido el agua como eje central. Se va a trabajar la funcionabilidad con ejercicios dirigidos en piscina de agua mineromedicinal, que ya están diseñados, que tienen su duración y su diseño adecuado, la balneación general en forma de baños, de bañeras, la balneación en forma de presión o duchas o chorros, y luego hay algo que es muy importante, que parece que nunca nos acordamos, que es el reposo. El cuerpo, el termalismo, el tratamiento termal se comporta como un estresor
fisiológico en el cuerpo y por eso al final tenemos que hacer ese reposo de 20 minutos. Y todo eso condiciona una actuación y se repite a lo largo de los días en los que se ha decidido que dure este trabajo, que son 9 días mínimos. Se pueden hacer más, pero se ha elegido los 9 días mínimos. Y una vez conocidos los resultados, ¿qué se va a hacer? No lo sé. Cuando conozcamos los resultados, aquí hay más actores, no solo estoy yo, estamos nosotros, y esa parte científica de la que no soy la actriz principal, pero porque además hay una sociedad detrás científica, que es la de hidrología, y una cátedra de hidrología médica que depende de la Facultad de Medicina USC de Santiago, pues son los que decidirán qué van a hacer con ese. Primero se puede presentar, se puede exponer, hay congresos nacionales, el local, el nacional, el internacional, hay varios foros. Y luego, como en todos los trabajos, se pueden publicar. Es decir, cuando el trabajo tiene una no sé cómo decirlo, está bien hecho, ¿no? Es decir, entras en revistas que pueden ser de impacto, no solamente de hidrología, sino de reumatología, etcétera. Bueno, enlazando un pouco na parte administrativa, na parte institucional, obviamente, o que queremos, lóxicamente, se estamos falando de algo científico, o que primeiro temos que ter é evidencia ou constatación científica de que isto efectivamente ocurre así, porque se temos ese aval, as administracións podemos implementar programas basados na evidencia, porque senón sería implementar algo sin xustificación, sin base, non? E entón, obviamente, o que queremos conseguir é esa prueba, para decirlo de alguma maneira, prueba para que, dende logo, dende a Diputación, igual que as implementa, claro, no ámbito que podíamos, non somos o Sanidade, pero no ámbito que podíamos, por aquí, igual que se fan outros programas, se pode implementar, obviamente, unha prestación, un programa deste, unha vez que tes a evidencia científica da súa realidade. Nos o que aspiramos é efectivamente, neste caso, unha vez que os profesionais da saúde fagan o seu traballo e constaten que hai ese resultado bo, fiable, testado para a recuperación desta patoloxía, obviamente, nos, tanto con medios propios como, sobre todo, aproveitando esta situación que temos, levaremos esta conclusión a outras administracións, faremos de chegar todos, pero en particular, desde logo, esta Diputación, e loitaremos para que outras administracións se impliquen, no seu caso, na prescripción, efectivamente, unha prescripción, na indicación no que poden tamén promover, obviamente, programas, eso que, en definitiva, beneficien os pacientes, porque é un tratamento bo, e, segundo, den actividade aos balnearios, que tamén é o que temos que buscar fundamentalmente con isto. E, Rogelio, que algo tan especial se fixo no último ano que non se fixese nos outros 10, como termalista? Creo que, sobre todo, concienciación. No último ano, todos vimos que o Colexio de Enfermería pois fixo actividades relacionadas co termalismo. No último ano, todo vimos que o Colexio de Médicos fixo actividades relacionadas co termalismo. No último ano, todos vimos que a Facultade de Medicina mandou aos seus alumnos a facer prácticas ou a visitar balnearios para ver a balneoterapia. Co cual estamos incidindo en eso, en que cando esta evidencia científica sea contrastada, pois a propia Facultade de Medicina o teña en conta e inculque nos seus alumnos esa valoración positiva da balneoterapia. Os nosos abuelos, os nosos pais, cando iban ao médico, mandábanos aos baños. Eso desapareceu, desgraciadamente, porque había unha potencia tremenda das farmacéuticas que tiñan un poder enorme dentro de ese estrato, e que ahora mismo eso se rebeixou desde os xenéricos, e, por tanto, debemos aproveitar esta circunstancia para que os novos médicos tamén se conciencien das bondades do termalismo. E a propia Universidade de Vigo, no seu campus de Ourense, pois está facendo moitas cousas con relación ao termalismo que non se habían feito antes. Por tanto, sigo dicindo, no último ano fixose moito máis, dixen nos 10, que nos últimos 20 anos. Independentemente dos programas que se viñan facendo en outros casos, pero sobre todo na concienciación da administración, e chamolle a administración a propia medicina en general, un sitio complicado para entrar. Pero precisamente isto que se está propoñéndose aquí, pois serviralle de base
para seguir inculcando nos novos médicos, sobre todo nos médicos de atención primaria, nesos primeiros, aos que chega o paciente, das bondades da agua mineromedicinal, que se había perdido dentro da medicina en general, e perdónenme as autoridades médicas que están aquí, pero esta é a realidade. Algúns vivímoslo en outra época onde tiña un valor que despois se perdeu e que agora parece que o queremos rescatar, bendito sea. Outros países o rescataron hai uns anos. Unha cousa máis. Podría comentarnos un pouco esa mostra de 30 pacientes que xa teñen, un pouco os rangos de idade, as características da doenza? Hay unos criterios que no los decide ni la parte de la sociedad, ni la cátedra, ni el balneario. Hay unos criterios de diagnóstico de artrosis en rodilla. Los criterios de diagnóstico son clínicos y radiológicos, que no forman parte de nuestros conocimientos, sino de la atención primaria o de los médicos. Y hay unos criterios también de funcionabilidad para poder realizar el protocolo. Y eso suele ser gente que tiene una artrosis establecida en grado 2, tiene una escala en el que existe una limitación funcional, pero no una limitación tanta para que no lo puedan hacer. Es decir, una de las características es que puedan ir a hacer los tratamientos, porque si incluyes gente que a lo mejor no puede hacer alguno de los tratamientos, los resultados no serían concluyentes, no podríamos establecer. Entonces se escogió esa patología con dos grados, el grado 1 y el grado 2 de funcionabilidad, y luego excluimos también gente que no pueda ir por problemas infecciosos agudos o insuficiencias cardíacas, por ejemplo, renales. Son criterios que se manejan normalmente en balneoterapia. Los médicos que trabajan en los balnearios, claro, es su herramienta de trabajo común. Muy bien. ¿Alguna cosa máis? No. Bueno, pues moitas gracias a todos por vir. Gracias.